Prácticamente a totalidade de alumnos e alumnas do CEI Otero Pedrallo participan, algún xeito, desta adaptación da obra de Charles Dickens, Conto de Nadal. Nela aprenderemos que a cobiza e o mal humor non son aconsellables compañeiros de viaxe. Veña, sen demora, que se abra o pano! A historia que ides ver Pasou hai moito tempo, isto non vai de princesas, nin de príncipes nin fadas, nin dragóns voadores, tampouco de bruxas nin lobos, pero di que todo pasou nunha noite de Nadal. como a obra longa e teño medo de atrapallarme, lerei bola. Mentres, eu que farei? Eu lerei, ti axudarás os personaxes. E como faremos? Non sei, xa veremos, ti escoita e imos facendo. Hai que deixar ben claro, antes de comezar, que o señor Marley xa morrera había 7 anos. Marley era socio de Mr. Scrooge e este continuara co seu negocio. Un momento. Quen é Mr. Scrooge? Mr. Scrooge é o personaxe principal da obra. O que morreu? Non. Sí, e agora coñeceremos a vida de Mr. Scrooge, Por que dis mister? Habería que decir señor. Non. porque a obra pasa en Londres, Inglaterra. De acordo, segue. Atopámonos no despacho de Mr. Scrooge. Preto del está Bob, o seu empregado. Este traballa moito e couba pouco, porque Scrooge é un avarento e o coitado pasou mal para chegar a fin de mes e manter a súa muller e os seus fillos, pero é mellor que deixar o que pasa no despacho. Paparrucha. Paparrucha. Claro que sí. ¿Por qué estás contento si es pobre? E ti por que estás tan mal humor se és rico? Eu non celebro nunca o Nadal. O Nadal é un bom momento para ser amable e caritativo. É un bom momento para demostrarlo. Como che volva a ir, celebrarás o Nadal de patiñas na rúa. Ben, tío, ven celebrar o Nadal con miña familia este ano. Paparrucha, e déixame en paz, que teño moita faena. Ben, como vostede queira. O Nadal é feliz ano novo, tío. E a vostede, señora. Pero que fai ese home? Non quere celebrar o Nadal co seu sobrinho? Xa ves, é así de esquivo, pero é el que espero. Parece que ven alguén. Boas tardes, o señor Marley. Non, o señor Marley morreu. Fai hoxe 7 anos que finou. Pois vostede debe ser... Scrooge. Moito gusto, señor Scrooge. Verá, por Nadal queremos axudar os nenos pobres. Que? Non hai hospicios nen orfanatos? Estamos recaudando cartas para mercar alimentos, vestidos, juguetes... E non dubidamos a súa generosidade. Canto querería dar? Eu? Nada. E déixeme en paz. Boas tardes. Pense que a xente se comer. Pode morrer. Pois así reducirás o exceso de poboación. Boas tardes. E ti que miras? Veña a traballar. E si cantamos unha panxoliña na porta deste despacho? Rapaces, eu de vos non o faría. Ti non podes intervir no relato. Pero é que... Caladiña, e deixa que a historia continúe. Que facedes aquí? Boas tardes, vimos a cantar unha panxoliña. Somos da parroquia, agradaralle moito.
Imos llevar tamén queitiño e un xerro de branco leite para que non pase frío. E Nadal, nace neniño, e Nadal, noso ruliño, e Nadal, Gustoulle, señor. Que? Encima teñemos que pagar. Fora aquí, pillabán. Miserable, agarrado. Ojalá non remataremos nunca. Como tes o traballo, vos? Listo, señor. Xa é hora de pechar. Xa era hora de pechar. Xa podes marchar. Supoño que mañá quererá facer festa. Claro, como todo o mundo. E son unha vez ao ano. Por certo, señores, poderíame pagar as horas extras. Que? Encima teño que pagar un día por non traballar. Pasado mañá ben moi cedo e xa falaremos das horas extras. Pero as horas extras... Pasado mañá! Pasado mañá! ¡Basta! Scrooge pechou o despacho, foi saciar a taberna de sempre, e logo a súa casa. Cando chegou ao portal da súa casa, era noite, e a neve cubría as vigas. Era unha casa grande, de aspecto triste. Vivía só no primeiro piso. Os demais eran despachos agora fechados. Ao intentar meter a chave na fechadura, o picaporte transformouse no espírito de Marley, o seu difunto socio. Sae dai, cagana, que isto é unha historia. Pareceume a pasaciana de Marley. Non é posible. Paparrucha. Despois de pechar o portal con chave, Scrooge sube á súa habitación. A escaleira está en completa escuridade e Scrooge só se ilumina cun misto. Ao chegar ao seu piso, mira por todas as habitacións e incluso debaixo da cama, para asegurarse de que ali non hai ninguén. Paparrucha. Paparruchas, non máis que paparruchas. ¡Ah! ¿Qué es? ¿Qué quieres de mí? Moitas cousas. ¿Quién es? Mais ben pregúntame quen era. ¿Quién eras? Eu, o teu amigo e socio Martin. Escolla, vim esta noite para avisarte de que aínda podes cambiar a túa vida. E por que teño que cambiar a miña vida? Scrooge! ¡Ah! Porque és unha mala persoa. És peor de como era eu. Non amas nin és agradable cos demais. E se segues así, serás unha fantasma como a mí. E que teño que facer para non ser unha fantasma como a ti, Marley? Escolla.
se metería besado do medo. Pero cando o reloxo toque os cuartos, logo madrugada da unha, xa verás como aparece a prima e a casas. E os espíritus do pasado retornan, o que vivía o Scrooge cando era novo, e incluso o negro. Non teñas medo, son o espírito do Nadal pasado. Amosareis o que viviches anos atrás. O espírito amosa o obradoiro onde traballaba de aprendiz cando era novo. É a véspera de Nadal e achégase a hora de rematar o traballo. Ben, e como de Nadal, hoxe terminaremos máis cedo e así prepararemos a festa. Pero ainda non rematei de cadrar os balances, señor Félix. Non te preocupes, agora é importante preparar o local para a festa. E antes de que me esqueza, toma paga extra. Moitas grazas, señor Félix. En que podo axudar? Mira, entre os dous sacaremos estas mesas. Señor Félix, si lle parece barrerei o chan. Estupendo, así converteremos o local nunha sala de baile. Señor Félix, virá algún músico? Sí, xa me parece que están aquí. Lembrase do señor Basic, Scrooge? Sí, era moi
moi boa persoa. Tratáronme moi ben. E ti tratas ben o teu empregado bo? Espera, espírito, non te vayas, ten razón, non trato ben a vos. Scrooge empeza a darse conta do mal que trata a xente e algo lle di no seu interior que ten que cambiar. Triste, séntase na súa cadeira de brazos e dórmese, pero pouco volven soar os cuartos e logo dúas fortes badaladas. Don, don... Xa son as 2. Scrooge, son o espírito do Nadal presente. O espírito, que queres de mí? Amosarei o que acontece no Nadal presente e as consecuencias dos teus actos. E levouno á casa do seu empregado Bob, unha casa pequena e humilde. Están esperando a que chegue Bob, cos cartos para mercar, aínda que sexa medio polo para celebrar o Nadal. A nai e a filla están amasando fariña para facer unha torta, e o fillo está cociñando uns macarróns nunha pola. Mira, Scrooge, isto é a casa de Bob, o teu empregado. El aínda non chegou. Están intentando preparar unha cea a pesar do pouco que teñen. Mamá, papá tarda moito. Ese sen escrúpulos do seu amo para traballar máis da conta. Pero xe véspera de Nadal. A seu non tanto lle ten. Papá non chegará a tempo cos cartos para mercar o parrulo. Pecharán a tenda. Como están os macarróns? Xa acaso están cocidos, pero non teñen moito sabor. Que lles puxeches? Pois auga, sal e os macarrones. Bótalle unha cebola e unha zanahoria se quedan, e lle dará sabor. Cebola sí, de cenorias non queda. Hola a todos, mirade que puiden traer. Que? Que traes? Deixa-mo ver. Un polo. Grazas a Deus que tes un soldo digno e é generoso. Hola familia, sinto, pero non puiden mercar o barrulo. Non te preocupes, Marta nos un polo. Pero ainda que non tiveramos ese polo, estamos todos xuntos e é unha alegría moi grande. Agora lamento non ter dado os cartos da semana. Podo facer? Agora xa está feito. Daqui en diante, fíxate ben o que faz. Non te vayas, quero axudaros, non te vayas. Ao marcharse o espírito, Scrooge queda só e dórmese na cadeira de brazos. Pero ao pouco soaron as badaladas e ao dar as 3 apareceu o último espírito. Son o espírito do futuro Nadal. Poderéis ver todo aquí da que ainda non pasou?
Así é o que se pasará se non cambio. Primeiro camiñaron polo copo, pero non atoparon as Scrooge por ningures. No local onde tivera o seu despacho, agora estaba outra xente, ata que descubriron que Scrooge xa morreu e estaba enterrado no cemiterio. Carafio! Logo visitaron as casas dos coñecidos de Scrooge e ninguén lamentaba a súa morte. Ninguén chora por ele, morrera só, sen amigos, nin familiares. Ninguén foi o seu enterro. Sabes, Scrooge, ninguén te lembrará. Despois da tua morte esquecerán. Pero eu quero cambiar. Non quero que me pase nada de todo iso. Que tens que facer, espírito? Dende agora mesmo, fíxate no que faz e a que tes o teu. Cando o espírito desapareceu, soaron os cuartos no reloxo. E logo deron as 12. Era en realidade medianoite. Todo en poucos minutos. Por iso son espíritus. Por todo o que acontecera, Scrooge agradeceu ao seu amigo Marley e aos 3 espíritus a oportunidade de poder cambiar e así coñecerse a sí mesmo. E como remata a historia? Ao levantarse pola mañá, sentirse alegre, estaba contento, como se levara borboletas na barriga. Facía un día espléndido de sol, e con camisón e todo, saiu ao portal da súa casa e ao pasar o rapaz por diante, preguntou: Bos días, rapaz. Bos días, señor. Podería dicirme que día é hoxe? Que día hoxe? Pois hoxe Nadal. Ai, xa me tenía. Sabes se na tenda da esquina ainda teñen colgado aquel parrulo grande? Sí, señor, ainda ten, non o vendera. Derecho case. Mercao, e levo a casa da familia de vos. Coñeces? Sí, señor, coñezo. Logo, traíche un bobinado para ti. E xa está. Non, espera, mira. Están en o corredor da casa dos sobrinos de Scrooge. A dona está rematando de poñer a mesa. E os sobrinos, como ti, está rematando de cociñar. Logo petan a porta. Que? Podes abrir? Ben, si, agora vou. Quen é? Non o sei, non lle vexo a cara. Como que non sabes quen son? Tío Scrooge! Non pode ser! O tío Scrooge! Pois sí, o tío Scrooge, que vai pasar o Nadal con vos, que non molesto. Benvido, tío. Estou moi contenta. Bo Nadal e feliz ano novo. Agora xa sei que o Nadal non son paparuchos. Por certo, onte os nenos cantaron unha canción e creo que me gustou. Empeza así. Con
la, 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 la.